A solicitude para dotar a comarca do Barbanza dunha ambulancia medicalizada iniciárase xa no ano 2019, cunha campaña de recollida de sinaturas. Daquela recolleranse unhas 4.500. Agora, pasados uns anos, a demanda volve a retomarse, ao entender que é unha necesidade prioritaria. A falta dunha ambulancia medicalizada, aparte de ser un feito que nos distingue da maioría das áreas sanitarias que si a teñen, no Barbanza non a temos, pois está repercutindo en que hai persoas que poden morrer por culpa desa carencia, porque hai unha diferencia moi grande diante, por exemplo, dun infarto de miocardio, un traslado xa en condicións óptimas ao centro de referencia, que sería o Hospital Clínico Universitario de Santiago. En cambio, ao non ter ese servizo, hai que trasladar e intentar estabilizar ao hospital comarcal para despois, a súa vez, volver a derivar hacia o hospital clínico. Eso, que significa eso? Pois que hai xente que pode ter consecuencias gravísimas hasta perder a vida, non? A comarca do Barbanza é unha comarca, por suerte, con moita actividade, temos moitas empresas, industria conserveira, agricultura, é dicir, somos unha zona onde hai tamén bastante turismo, e, por tanto, os riscos de accidentes, os riscos inherentes á actividade humana están aí. E despois tamén somos unha comarca que ten unha incidencia bastante elevada, sobre todo en segmentos de idade máis tempranos, de cardiopatías graves, co cual, pois, este servicio eu penso que é indispensable e que todos temos que loitar para conseguilo. A solicitude nesta ocasión folle trasladada tamén aos concellos de Rianxo, Boiro, A Pobra, Ribeira e Porto do Son, para que as respectivas corporacións aproben en pleno un acordo e así facerllo chegar cunha solicitude conxunta á Sanidade. Trasladámoslo ao Concello de Ribeira, ao Concello de Porto do Son, ao da Pobra, ao de Boiro e ao de Rianxo. Son os concellos que yo trasladamos. E estou pensando de que tamén dirixirlle un escrito posiblemente ao Defensor do Pobo tamén para poñer en conocimiento un pouco esta carencia, non? Que creo que é dicir, nós non queremos ser, na comarca non queremos ser máis que nadie, tampouco queremos ser menos que nadie, non? Este servicio, hai moitos cidadanos en Galicia, a maioría, que disfrutan del, e pensamos que é posible e que é xusto que nós tamén disfrutemos del.